O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijóo afirmou hoxe que na democracia local dos concellos, na democracia de proximidade que se practica todos os días nos pobos e vilas, está un dos factores da rexeneración do sistema de convivencia. Durante a presentación do alcalde de Ourense no almorzo informativo organizado por Nueva Economía Fórum Tribuna de Galicia, Feijóo destacou ademais a necesidade dunha democracia europea, nacional, galega ou municipal que achegue solucións, que responda aos retos e que se adiante aos escenarios do futuro. Fronte a un estilo político que menospreza a madurez da xente e trata como se fose unha sociedade pueril ou adolescente, Feijóo asegurou que o gobernante responsable ve no seu pobo unha madurez suficiente para entender e compartir medidas que non sempre teñen un impacto positivo inmediato. Así o afirmou esta mañá o presidente da Xunta. O novo e o tradicional desembocan en rexedores como o alcalde de Ourense para facer un compendio semellante á nosa sociedade. Unha Galicia privada da herdanza do pasado ou sen os seus elementos renovadores sería unha Galicia incompleta e feble. Un Ourense exclusivamente clásico ou exclusivamente moderno sería unha cidade eivada. E con esta idea na mente, o goberno galego apostou por potenciar o elemento clásico e reformar, por exemplo, a Catedral de San Martiño de Ourense, rehabilitar vivendas no seu centro histórico, incluso reformar a Ponte Romana. Todo isto sin perder de vista a modernidade, plasmada en proxectos como o primer centro interxeneracional de España, onde conviven unha gardería infantil e un centro de maiores, un innovador ecobarrio para a Ponte e poder poñer en valor a enerxía xeotérmica que temos na cidade das Burgas, ou conexións de transporte que impulsen o tecido económico da cidade, como a primeira estación intermodal de ferrocarril de alta velocidade e autobuses, ou o enlace a un dos polígonos máis importantes de Galicia, que é o polígono de San Cibrao, enlace coa autovía Rías Baixas. Así mesmo resaltou que o novo e tradicional desemboca en rexedores como Vázquez Abad para facer un convenio semellante á nosa sociedade. Un Ourense exclusivamente clásico ou moderno sería unha cidade eivada, afirmou, asegurando que con esta idea o goberno galego apostou por potenciar o elemento clásico ao reformar a Catedral de San Martiño, rehabilitar vivendas no centro histórico e reformar a Ponte Vella. Todo elo sen perder de vista a modernidade, plasmada en proxectos como un centro interxeracional, o primeiro de España, un innovador ecobarrio, ou conexións de transporte que impulsen o tecido económico da cidade, como a estación intermodal e o enlace do polígono de San Cibrao coa A52. Feijóo recordou que a Administración Autonómica tampouco esqueceu algo moi importante para o alcalde, servizos sociais, colaborando co Concello para poñer en marcha unha nova residencia de 120 prazas, presentando o proxecto dun novo centro para persoas con discapacidade e ampliando o hospital público.